Por segundo ano consecutivo, Rianxo será sede da segunda das probas do calendario do Open de Andainas de Media Distancia 2018 da Federación Galega de Montañismo, despois da proba celebrada o pasado 18 de marzo en Guláns, Ponteareas. A cita está programada para o próximo 30 de setembro, con saída prevista dende a área recreativa de Campo Maneiro, en Taragoña, ás 9 da mañá. A andaina, organizada polo colectivo 22 Pés, terá dúas distancias, as dúas de nivel medio, unha de 15 km e outra de 25, que discorrerán por espazos emblemáticos do concello, como poden ser Castro Barbudo ou o entorno do río Té. Invitamos a todos os que queiran vir, tanto a unha proba como a outra, tanto a de 25 como a de 15. A de 25 existen 3 puntos de control de tempo, quero dicir que nin é o que vai máis lixeiro, nin é o que vai máis a modo, senón que leva un ritmo constante, digamos, ao longo de toda a proba. A de 15 está fora do circuito, pero fixémola un pouco para que a xente se anime e nos acompañe igual. Na organización da proba colabora tamén o Concello de Rianxo, que ve neste tipo de citas deportivas, con gran auxe nos últimos anos, unha boa fórmula de dar a coñecer o municipio. O sendeirismo, as camiñatas ou a actividade física nas súas diferentes acepcións son actuacións, actividades que están a ter cada día máis presenza de xente, están reclamando máis a atención das persoas, dai que tamén nos animáramos unha vez máis a colaborar co colectivo na organización dunhas andainas que adoitan ser moi ben acollidas e onde a xente se encontra cunha organización que ademais garante o suministro de auga, o suministro de habituallamento en diversos puntos da carreira, quero dicir que está todo tremendamente organizado e sinalizado e preparado. Dende a organización estiman unha participación na proba de preto dunhas 250 persoas. As inscricións poderán realizarse ata o próximo día 26 de setembro a través da páxina de Championship. O prezo será de 9 € para atletas federados e de 12 para o resto de participantes.